Nós, desde Xardín, creamos Fogar por varios motivos. Un deles é porque nos parece un bo escaparate para o traballo que desempeñamos, xa que somos un centro especial de emprego de iniciativa social, no cal máis do 80% dos traballadores teñen algún tipo de discapacidade. Ademais, parecenos importante axudar a crear o ecosistema empresarial galego, así como a potenciar o deseño que se fai desde aquí, desde Galicia, como impulsar o coñecemento das marcas galegas. Pois a nosa marca de Xardín, o principal valor que aporta é o valor social. Creemos, xa que é unha actividade ambiental, dedicámonos á xardinería, que aportamos un valor ambiental no tocante á decoración e á sostenibilidade que se pode aplicar aquí. Aportamos un valor de proximidade, ao igual que a maioría das empresas que colaboran neste proxecto son da contorna. O evento Crea Fogar parecenos moi interesante, xa que nos sirve para visibilizar e dar a coñecer o noso colectivo e a nosa actividade, xa que representamos unha empresa de economía social. Ademais, tamén nos parece moi interesante a conservación tanto do patrimonio natural como arquitectónico, así como as sinerxias que se poden xenerar entre as empresas ou iniciativas que colaboren neste proxecto.